Nos primeiros días pois, non se aproveitaron moi ben porque ainda estabas pois, un pouco ca tristeza de levar o pau de non ascender, pero pois, os seguintes días pois, nada, descansando ca familia, cos amigos e nada, pois, mentalizándote de que iba a ser outra vez unha temporada pois, moi longa e moi dura e nada, pois, facendo un pouco tamén de exercicio para non chegar pois, a pretemporada pois, tocado. Pois, cando che chaman do Compos ou che din pois, de seguir no Compos, a verdade é que non te pensas nin un minuto porque, a pesar de estar en terceira, un clube pois cunha historia cun nivel pois moi diferente, penso que cos demais equipos pois da terceira galega, das demais terceiras. E nada, sempre que che chaman pois sempre é un proxecto, sempre che ofrecen unhas cousas que non che ofrecen pois outros equipos. A nivel pois de club, pois eso, intentaremos pois acadar pois os postos pois máis altos posibles que nos permite, pois loitar polo ascenso, que a priori pois é moi difícil, pero xa veremos pois ao final da temporada. E a nivel persoal, pois a verdade é que a temporada pasada ao final acabei xogando máis que ao inicio. E nada, esta tempada pois intentar pois seguir aprendendo dos compañeiros, pero asumir un pouco máis de responsabilidade na plantilla.